Ola a todos e a todos, e saúdos á xente do rural. Benvidos a un programa máis de Branco e en Botella. Hoxe contamos con unha poeta labrega, así se define, e a verdade é que eu, e iso que levo 25 anos traballando en medios de comunicación, máis outros 5 agora pola miña conta, e non sabía que había unha poeta labrega. Parece ser que hai outra máis, según me di Ana Vila, que é a nosa convidada hoxe no programa. Vou ler un pouco unha sinopsis para que a coñezades. Ana Vila Portomelle naceu en Taboada, Lugo, no 69. Poeta labrega, se define. Estudiou de auxiliar administrativo. É gandeira nunha pequena explotación familiar. Colaborou con Voz de Radio Amplitud Argentina no espacio Latexos de Ana. Participou no programa televisivo de Galicia Cos pés na terra. Participou en recitales poéticos, programas e libros como Mesturas, Roteiro de Artes, Homenaxe a Manuel María, Mondoñedo e Poesía, Poetas do Reencontro, Coletánea de Literatura e Artes Raia Luso Española, Coletánea de Poesía e Lendas, Luso Galaicas, Camiños de Poesía, Culturas en Fronteiras Coletánea de Literatura e Artes, Revista Lucense Xistral, Poesía Reunida, Poesía Completa, O Cancro, El, Eu, Nós, Poemario en rima JB. Isto algúns pensarán outra cousa, irán por outro lado, pero bueno. La alegría de vivir, e con esta coletilla máis aínda. Pero bueno, poesía en femenino, mulleres do rural, poemas en revistas ou libros de formato digital como Vilariñas da NPG, Grito de Muller, etc. Colaborou en Pola Fía, realizada en Taboada. Libro colectivo de editorial Médula, Amor en carne viva. No relato Tesouro Azul, que forma parte da antoloxía do INTE Certamen Internacional Contos de Ultramar, do Ayuntamento de Ferrol, no 2019. Primer premio na categoría senior de certamen de cartas de amor Vila de Quiroga, no 19 tamén. Xurado en varios certámenes literarios. Xurado en algunhas edicións de Miss Vaca, do programa Luar de la Televisión de Galicia. Caramba, con galloso. Toda unha institución. A verdade que sí. Colaboracións en Recolectoras, Memoria e Terra, unha recreación sobre a muller rural lucense. Parte dos textos do documental Verde, a cor da soidade. Pregoeira na 30ª Festa do Caldo de Osos de Taboada, no 2022. Autopublicación, Algo de min con moito de ti, no 2014. Latexos dunha labrega, no 2017. Pintasías, no 2018. Sentidos nunha aldea, 2019. En Esencia, 2021, en colaboración con Ana Gai e M. Luisa Pereiro. Tamén é coordinadora na Ribeira Sacra do Partido Galeguista. Presidenta da Asociación de Mulleres Rurais Landras de Taboada desde finais de diciembre de 2022. Presidenta da Asociación Sociocultural e Veciñal Camiño Real de Meixonfrío en Taboada desde finais de diciembre de 2022. Sempre que pode, sigue escribindo ao mesmo tempo que vai unhas vacas de pastoreo. Coida do fogar e da familia.
traballa a horta e as fincas co seu marido. Disfruta da naturaleza no maravilloso entorno rural e pon o seu gran de area cando é preciso asistindo a algún acto cultural. Caramba! Non é moito, non é moito. Non, non é moito. Como diría ti non te aburres, Non. A verdade é que no rural, ben o sabes, se non é dunha maneira e outra, sempre hai moito que facer, e nunha casa de aldea ainda máis, o sea que, pois éramos pouca cousa o que tiña que facer, pois aí ando metida en máis pregados. Por eso che digo, porque é o que dis ti. O rural dá moito traballo. E todas as cousas nas que estás metidas, porque estás en todo. Vamos. Bueno, un pouquiño en todo, non sigo colaborando en Argentina con ese programa de radio, bueno, colaboro sempre que podo con actos poéticos e bueno, é no que se pode, sempre que se poda facer algo por esta terra, pois, e sobre todo nos concellos pequenos, pois ainda máis. Xa, non. Pero bueno, vamos, é que lendo o currículum eso, 24 horas do día non chega a nada. Non, bueno, malo será. Debes dormir moi pouco tamén. Bueno. Ás veces dórmese pouco porque, bueno, como ben sabedes que cando hai unha explotación gandeira, pois contas dormir máis sobre todo eu, que a teño casi, está a casa, teño unha aira destas onde se mallaba antes o trigo e en certo teño a granxa, entón, cando anda unha vaca para parir, pois estás un pouquiño pendente dela, entonces ás veces dormes pouco, pero bueno, dórmese, e se non botas unha sesta. E tendes unha granxa pequena, en extensivo, grande? Temos unha granxiña pequeniña, con 21 vacas, unhas prazas de 21 vacas que máis ou menos están ordeños sobre 18, 20, 21. Despois, á parte, temos 10 prazas para as tenreiras, e uns cortilliños por becerriños, e así. Pero, bueno, unha granxa pequena destas de toda a vida que montara meu pai, e bueno, aí está. Bueno, pero que vos dá para vivir, que é o importante, non? Bueno, danos o traballo para vivir, traballamos con ela, porque non queda outra, pero bueno, para vivir, hoxe vivir do campo é moi complexo, porque, bueno, hai grandes extensións por aí adiante, todos queremos, ou todas, queremos moito, e queremos abarcar moito, que tanto abarcamos que ao final fastidiámonos uns aos outros, non? Pero bueno, eu sigo coa pequeniña explotación hasta onde poda e na máis. Non, xa eu digo cos problemas que, como dis ti, que ten o campo, bueno, non só o campo, en casi todos os sectores non teñen as súas cousas, uns máis que outros, pero bueno, por iso che dicía xa vivir, non outra cousa, polo menos non se migra como antes e se facía, non? E sobre todo nas a xente da aldea e que non daba para poder comer todos a familia, evidentemente. Non, pero bueno, de todas maneiras eu vexo que moita xente está marchando das aldeas e dos povos pequenos, porque claro, hai pouca industria, hai pouco traballo. E que pasa? Que hai moitas explotacións, eu no meu caso pois tuve unha sorte de que son filla única, quedou todo para min e todo. Pero noutras aldeas e noutras casas, que pasa? Ao mellor son 2 ou 3 irmáns, houbo problemas, entón quen é o que queda na casa? Despois casan, despois a muller ao mellor está traballando fora e non. É dicir, é un cúmulo de circunstancias que, bueno, Sí, están é aí. certo, nunca sabes por onde che vai a levar a vida, Exacto. Eu estuve así, traballando fora nun almacén de materiales de construción e a verdade é que non contaba, pois ao mellor volver a traballar no campo, pero bueno, o meu home traballaba tamén facendo cousas nunha empresa en Monterroso, facía silos e todo eso, e os dous fora e ao final decimos ou nun sitio ou noutro, porque non das estado en 2 sitios á vez. E, bueno, quedámonos na casiña. Orgullosos.
Pois aí no rural, na casiña estáse moi ben. Madia leva. Eu que veño do rural tamén. Pois eso, vivo no rural. Ainda que viví na cidade, me escapei, e iso que a miña muller quería comprar un piso en Santiago, e tal que onde vivimos, pero eu son de casa, meu pai son de casa, meu abuelo tamén eran gandeiros, así, pequenos, con terras e vacas, e iso é a miña casiña e o rural, a terra, tírame moito, non? E vamos a dicir, por exemplo, ti criaste no rural, porque, como xa dixeches, teus pais tiñan a granxa, e polo tanto, quedaste aí nese entorno, donde a cultura e a poesía, pois, no rural non abunda. Por eso, che pregunto, a pregunta tópica, un poeta nace ou se fai, ou como foi o tema? Como surxeu, ou cando sentistes que a poesía corría polas túas venas? Bueno, a verdade é que non o sei, non sei se son poetas, se son gandeiras, se son... Bueno, en primeiro lugar, nacín e nacín muller, non? Entón, a muller temos sempre aí ese sentido que está de alguna maneira máis romántico, non? Entón, bueno, pois cando eu estudiaba e era pequena, que daquelas era EXB, que non había a ESO ni nada deso, pois eu estaba estudiando e chegaba a casa, estaba meu avó, e sempre estaba cun libro que lle gustaba moito ler, e el tiña un libro destes antigos que tiñan de todo, que tiñan matemáticas, sociais, natureza e todo eso, e el falábame de Almanzor e desta xente de antes, que xa non me lembro dos nomes, e dos meus libros que lía, pois nada, eu lía con ele, gustaballe moito ler tamén, e eu sempre me pedía os libros de senda, chamábanse daquelas libros de lectura senda, e neses pois había poesía e todo, estaba Bécquer, estaba Machado, bueno, e aí, pois, si me gustou a poesía, e eu lía con el, pero ese non é o verdadeiro motivo, porque eu nunca me guiei por ningún poeta ni ninguna poetisa, como temos a gran Rosalía, que, por certo, xe o centenario, o 185 aniversario dela, de nacemento, coincido 23/2/2023, que é unha casualidade. Sí. Pero bueno. Capicúa, hai gente. Entón, bueno, pois eu nada, estuve estudiando, despois marchei a estudiar a Lugo, e o típico que facíamos moita xente, escribir nas portas dos baños, e había as frases típicas como te quero mucho como la trucha al trucho, había unha que me chamaban, chamaba moita atención que poñía tira la cadena, pero non la medalla que recuerdo de mi abuela ou algo así. Entón, bueno, pois a raíz de aí, o típico que un amigo, pois as papelitos estos, que non había whatsapps ni nada, eran os nosos whatsapps daquelas, mandabas os papeliños, bueno, pois aí empecé a facer pequenas frases, pequenos poemiñas, mandábanse e deixáballos. De feito, escribí moitas poesías para moita xente, e menos para mí, non? E aí estaban, daquelas, pois iban como se fosen escritas por eles, eran escritas por min. Bueno, poesías, versos, que non sei realmente se son poesía, pero bueno, escribo. Bueno, escribes, pero quizás o xermen ao millor pois naceu aí ou cho puxo aí un pouco o teu abuelo, non? Os abuelos tan queridos e adorados. Pois seguramente, si de feito entereime fai pouco, cando estivemos facendo un árbol xenealóxico con un primo, de que Lorenzo Varela, o poeta de Monterroso, que algo do seu sangue parece ser que está no meu tamén. Entón, bueno, pois igual ven daquela. De feito, teño un fillo que é músico, que lle gusta a música, e non hai nadie na familia que sea músico, o sea que non sei de onde virán as cousas. Bueno, cada un ten que ter as súas inquietudes
e as súas aficións e ten que leválas a cabo. Hai que deixalos. Sí, Non pode ser como antes, obligar a xente a facer unha no, cousa ou outra e depois que ser un infeliz. Non, unha persona debe desarrollar o que lle gusta exacto, e leválo a cabo, porque é a exacto. forma de que se sexa feliz, que Sí, se a pide na verdade é que vida, sí. non? Bueno, ti dixeches antes que hoxe era o 189 aniversario de Rosalía, fíjate en ti, que casualidade, Sí. porque tes connotacións con Rosalía, porque eres poeta, ela, bueno, era de Padrón, bueno, máis ben era de Iria, creo, non? Sí, algo así, sí. De Iria. Das aforas, o sea, un poquinho máis do rural, ainda que estudiou en Santiago e tal, non? E, tes esa similitude de que eres poeta e incluso tamén a nivel político, bueno, ela non tanto, non? Pero o seu marido, Manuel Murguía, Manuel. pois eu creo que ela fixo tamén, axudou moito ao seu marido, e o seu marido a ela, non? Mira ti, que eres a presidenta do Partido Galeguista, que Bueno, presidenta non, coordinadora. perdón, sí, Coordinadora coordinadora da comarca, da Ribeira Sacra, sí. coordinadora. Bueno, os coordinadores da comarca son como os presidentes, da comarca mandan e o fan. Nada, eu non mando nada, eu só estou aí e axudo e informo e intentas mellorar o pouquiño que hai, nada máis. Bueno, pero é bonito o defender e o traballar a, a, para que o galeguismo pois non se perda ese galeguismo de antes que crearon Murguía, Castelao, Otero Pedrallo e todos esos, non? Ten que haber xente que eso non se perda porque é unha pena, de verdad. Eu vexo que cada vez, o sea, as persoas de antes tiñan os seus as súas ideoloxías, digamos, hoxe en día, pois, ao mellor non hai esa ideoloxía tan así, senón que se busca ao mellor unha política un pouco máis de, entre comillas, presunción, digamos, non? Pero os políticos de antes, eu penso que calquer político de antes que loitaba, é igual que calquera agricultor ou calquera muller na súa casa que loitaba por aquilo que realmente enchía o corazón o traballo do día a día, non? Enchía a nosa Galicia, que a facía brillar como merece. Hoxe en día, pois, bueno, por desgraza, estáse perdendo moito porque, bueno, hai menos poboación, o castelanismo, non só o castelanismo, porque neso estaríamos ben, que nada, que falamos portugués, castelán, algo asturiano e tal, pero xa empezamos a meter moito palabra estranxeira, moito inglés, entón aí xa... Pero Sí, bueno, sí. inda que metamos eso, debemos potenciar o noso, que Galicia ten moitísimo que amosar, moitísimo, moitísimo. Sí, no, ademais o galego ben falado, como falaba a Rosalía, Sí, lees un poema de Rosalía que che chega ao fondo da alma, a verdade, é que é moi bonito. É unha pena que cada vez máis a xuventude a xuventude deixe de falar galego, hai que apoiar aí o galego, non? En canto aos políticos que dicías ti, é que antes os políticos que había de antes eran xente, pero era xente ilustrada, era xente preparada, moi preparada. E hoxe en día sí. os políticos parece que nacen para ser políticos, xa non, non Eu saben vivir non penso que saben como a vivir todos, doutra cousa, casi non teñen outra profesión, a maioría deles, eu é penso que o nivel que hai, xa ves, vamos. Eu creo que nunca hubo un nivel tan baixo na política como actualmente. Vamos. non somente na política, penso que en xeral, porque, a ver, estamos todos e todas nunha,
como nun globo ou nunha burbulla, que queremos todos aparentar moito, sabemos moito, que de todo entendemos, e a verdade é que non somos ninguén, ninguén é máis que ninguén, e os estudios cada vez van un pouquiño máis, digamos, encerrándonos nesa burbulla, non? É dicir, antes un agricultor ou unha muller na súa casa iba á horta e non facía falta que viñera un señor e lle dixera no, tes que lle botar este produto para que se medre a leituga. A señora sabía o que tiña que facer, o agricultor sabía o que tiña que facer, o político sabía o que tiña que facer, e hoxe en día todos sabemos de todo e non sabemos de nada. Bueno, eu creo que hai xente, hoxe, hai xente moi boa, moi preparada, Sí, hai xóvenes que se están indo para fora, que saben moito, que están investigando, no cal Galicia pois é unha institución a nivel médico, a nivel de investigación, o sea, hai moita xente moi boa. O que pasa é que hai moita xente moi mala. Quizás o mellor antes, nos tempos de teus avós, non, que nas casas, cando eran varios fillos e tal, ti non vales, vas pa cura, ou pois agora deben dicir, ti non vales, ti pa político. Bueno, será por eso polo que eu estou en política tamén, que pouco sei, pero bueno, no, a verdade é que eu penso que desde o meu partido nunca estuve metida na política, nunca se me amusou hasta ahora, hasta que me dixo Chesky un día de que me metese aí a que formase parte do Partido Galeguista sendo a coordinadora, e chegou un punto en que decidín que sí para, pois, inda que non estés de todo o mellor aí no posto arriba, polo menos que estés para sumar, para apoiar, para valorar a nosa Galicia e o noso galego e a nosa xente tanto das aldeas como do mar, para que saian adiante e para que sepan, non sei, no mundo enteiro que non precisamos que nos digan, senón que precisamos que nos escoiten, que é distinto. Sí, porque, bueno, a ti pasache como a min, oes a palabra galego e non sabes dicir que non. Eso é verdade. Eu penso que os galegos, como din, non saben se suben nin se baixan, pero sempre están aí botando unha man. Sí, sabes. O que non sabes son os outros, pero non. Tens razón. Non sabemos perfectamente. Pero bueno, antes falabas de que o criarte no rural, pois, como te dicías, é un entorno que ten moitos elementos para inspirarse, ten moitos paisaxes, está cheo de belleza, non? Entonces, escribes sobre todo do rural, e inspiraste no rural, porque é onde vives, é o teu entorno, non escribes outras cousas. Sí, teño poemas de amor románticos, teño algún que outro erótico tamén, porque, a ver, do amor penso que pode falar calquera, pode escribir calquera, e tanto do desamor igual, non? O amor é universal, hai no rural en todos os lados. Exacto, yo amor, cando escribes un poema, eu, por exemplo, cando escribo, eu escribo con sentimento, a mellor podo escribir un poema de amor sinxelo, pois dedicado a meu pai, ou aos irmáns, ou a meu marido. En cambio, a persoa que o lé pode interpretar á súa maneira, para iso é a poesía, cada quen interpreta como quere, como sabe, e depende do momento. Eu, escribo andando cas vaquiñas de pastoreo, nos momentos en que teño libres, porque nós imos con elas ao prado, levámolas polo prado, e sempre levo unha libretiña, e aí vou escribindo, e senón, pois no teléfono ás veces. Escribo moito do rural. Do papel. Non, polígrafo e papel, eso é algo fundamental. De feito, o libro de Sentidos nunha aldea está como unha homenaxe á escritura a man, porque vai escrito a man. Entón, pois... Sí, ten o seu encanto, escribir a man ten o seu encanto. Sí, é verdade. E nada, é doado escribir poesía, porque é algo que me sai así, e como sempre ando tarareando tamén, ao mesmo tempo, pois me sai, non? Sí, no, se escribise unha novela, pois é moito máis complexo, porque tens que estar máis pendiente de estar ali, naquele tempo, escribir, non? En cambio, a poesía, pois escribo un poema, ahora a mellor escribo 2 versos, e eses 2 versos que se me ocurren, pois dame para facer o poema. E outras veces, pois acórdanseme momentos cando estás munxindo as vacas ou cando estou dormindo,
esquécenseme e despois non dou sacado ningún poema. Pero bueno, dándolle certa. Eso é porque a poesía corre polo teu corpo e estes facendo e vendo o que vexas, pois te inspiras en el, non? Exacto. Eu non son dos que pense que é máis difícil facer poesía ou facer novela. Eu creo que máis ben será características da persona. Hai personas que pois naceron ou lles sale o facer novela e hai outra xente que lles sale pois facer poesía. A poesía requere sentimento, requere outras cousas, e a novela pois requiere escribir e ao mellor pois documentarse tamén do que escribes e todo eso, non? Eu creo que son dúas disciplinas que non teñen nada que ver e que non ten nada de desmerecer unha a outra. Unha a outra. É tan valorable un escritor de novelas que un poeta. O importante é que seas bo poeta e seas bo novelista. Hai de todo. Hai de todo. E podes ser moi bon e podes ter moitos premios, pero se o mellor o por moito que escribas unha das poesías túas non chega ao corazón dunha persoa, por exemplo, no meu caso, o pouco que escribo ao mellor non son tan coñecida, era o que falabas ao principio, que non coñecías así moitas poetas labregas, non? A mí empezaron a decir poetisa e tal, unha poeta labrega, digo, quédome con poeta labrega, porque non son nin poeta de todo, non son, digamos, esa poetisa, non? Son poeta labrega, que fago as dúas cousas. E si existen, por exemplo, aquí en Galicia, pois hai moita xente que vive no rural, escribe poesía ou escribe novela. En poesía, por exemplo, temos a Olga Novo, que foi Premio Nacional de Poesía, e bueno, hai que recoñecer que eu, por exemplo, como autopublico os meus libros, non van a través dun editorial, pois ao mellor non ten ese recoñecemento, ou esa fama, ou esa publicidade, digamos, que pode ter calquer escritor cun editorial, non? Ou escritora. Pero, bueno, hai moitísimo valor na escrita galega. Bueno, pero ao mellor ti dis que eres poeta labrega. Eu creo que eres poeta e eres labrega, eres as dúas cousas, o sea, sí. Non sei se eres máis unha ou outra, pero eres as dúas. Do que teño claro é que eres as dúas cousas. E ten moito mérito porque o traballo dun labrego ocupa moitas horas e ti poidas escribir poesía. Eu detrás teño unha fotografía que están todos os libros teus que escribistes, é unha foto que tes de fondo ti, onde incluso poso a túa vida, que son os animales tamén, non? Porque eres labrega, non? E ao mellor si ao mellor como esa poeta, ao mellor que tiña o 100% do tempo para dedicarlle á poesía, pois ti ao mellor tuveras o 100% do tempo, que sería ti que non que non... Pois non sei, eu para mí o mellor reconocemento e o mellor premio creo que xa o tive, que foi cando que me nomearon para ser pregoeira da festa de Taboada, do caldo de osos, porque para mí significou unha responsabilidade, unha honra, sobre todo no meu propio povo, é como cando che dan o premio despois de que morras, que che dan aí non sei que, pois para mí foi a gratificación máis grande poder facer un poema, lelo o día da festa do caldo do osos no meu povo, a miña xente, que a xente que o veu ver, sendo simplemente unha gandeira e unha muller, non? Eso significou para min pois valorar as mulleres, valorar o traballo do agro, e con isto pois quero tamén que esa valoración vai para as mulleres do mar, porque o traballo dun labrego é duro, pero o traballo dun mariñeiro ou dunha mariñeira para min é moito máis, o sea que para eles tamén... Hoxe en día hai mariñeiras, daquela non había mariñeiras. Sí. Labregas sí que había. A muller en Galicia, a verdade é que representou moito e axudou moito as economías familiares e a economía de Galicia en xeral.
En xeral, sí. Non se reconoceu hasta fai poucos anos e Fai poucos anos. aínda non de todo. Aínda falta moito por reconocerse, porque Creo que sí. Porque ás veces, bueno, eu teño falado cas miñas compañeiras que fixemos o último libro, que se titula Ama en Esencia, témolo falado que nós mesmas como mulleres queremos demostrar o feminismo ou o que somos e ás veces pois metemos moita pata porque nós entre nós mesmas non nos apoiamos ao mellor como os podedes apoiar os homes. Eu recoñezo que como muller teño que valorar o noso e presumir de ser mulleres, pero tamén temos que agradecer o que somos os homes, porque tanto os homes como as mulleres somos persoas que sin os outros non teríamos os nosos povos como os temos. Entonces temos que apoiarnos. As mulleres temos millores ideas moitas veces, pois poida que sí, pero os homes tamén están aí, sempre que teña un respeto, porque somos personas e o primeiro é ese, personas e respeto. Estou totalmente de acordo contigo. O home e a muller son complementarios. Non pode haber vida sin a muller nin sin o home. Bueno, agora as novas tecnologías xa pode haber de todo, pero bueno, non falo xa só deso, senón falo de unha vida, Dunha vida, dunha parella, dunha vida familiar, que é algo máis. exacto. É un símbolo eso de ser pai, de ser nai, de levar unha familia, de ser feliz, eso implica moitas cousas, non? Ser persoa. Neso as mulleres tendes moito máis incluso traballastedes máis cos homes, Sí. porque facíades tareas de fora e facías as da casa, e o home non as facía. Agora xa hai homes que cada vez máis empezan a axudar, e xa incluso hai un home que é amo de casa e traballa ela e el queda na casa. O sea que pero sí, hai que reconocervos exactamente. A mí me encantan as mulleres e me encanta que sean feministas ou que sean femininas porque son femininas e a mí me encantan os homes, pero que sean educados. Exactamente. Que non sean machistas. Educación e respeto ante todo. Respeto, igualdade total. Exacto. Que non hai tal igualdade, que non superades por moito, pero bueno. Eu sempre dixen, no mesmo traballo, dixen unha vez nun poema que escribía, no mesmo traballo, o mesmo salario. Ese é o que hai que chegar, porque é así. Eu non estou de acordo con, por exemplo, co que se fai, non? Ca lei de cupos de muller ou tal, non, mira, se a muller vale máis que o home, pois punto. A muller, punto. É cuestión de valor, punto, non de xénero neste caso, non? Pero bueno, como a sociedade está como está, pois hai que poñer eso, porque senón non chegaríades, é unha pena porque hoxe en día as mulleres, o sea, nada, ti vas á universidade, eu que vivo cerca de Santiago, vas á universidade o 90% son mulleres e as que mellores notas sacan son mulleres, o sea que o futuro, eso de que hoxe hai o 7% de directivas o resto homes, dentro de uns anos vais dar a volta completamente, van a ser mulleres. Estou completamente... Eu agardo que a muller pois tiña o seu valor, pero bueno, tampouco discrimino os homes porque de feito teño un fillo, sería para min unha vergoña, digamos, valorar solo a muller e deixar os homes de lado, non? Non hai que discriminar. Hai que recoñecer que homes e mulleres temos a mesma valía e podemos chegar moi lonxe. Igual que a terra, tanto os labregos como os mariñeiros, igual que a Galicia. Temos un valor increíble todos e todas, así que temos que demostralo. Eu digo porque eu creo que se deu a circunstancia de que a muller tuvo que ganarse o seu posto, entonces é moito máis constante co home estudiando, entonces saca mellores notas e eso. Por qué? Porque é máis constante, se esforza máis, me entendes? Non quero dicirlo no outro sentido. Evidentemente, hai mulleres listas e hai homes
parvos e hai mulleres parvas e homes listos. Hai de todo, o sea, Exactamente. non, eso non non é o tema, non? Ana, antes dicías que para ti o maior premio foi que che chamaran a dar o pregón no teu pueblo, non? Ujú. Eh, eso é maravilloso, non? Que donde ti naceches donde convives, porque si se te vas fora, pero bueno, si convives incluso aí, os conoces a todos, pois é un acto moi bonito, non? É moi emotivo, non? Pero, bueno, tamén o que fai un traballo, pois tamén lle gusta que o valoren, non? Eh, algún libro dos teus, pois levou algún premio tamén. O sea que non, non só é, como decías ti, No, bueno, premios non levaron, pero bueno. eu limos antes que había un premio, non? Había un que tiña un premio. Non fora un libro, fora unhas cartas de amor que se Bueno, presentaran ao bueno, esa foi unha cosa que fixen porque había unha nena que quería mandar as cartas, bueno, que quería participar, non se atrevía e díxome, bueno, animala, e dime, bueno, pois se fas ti, se mandas ti tamén fago eu. Entón, bueno, pois mandei así como a quen non quera cousa, e bueno, resultou gañadora, e despois presentárame tamén o certame que había de relatos internacional de contos de ultramar no Ferrol, e bueno, dentro do relato xa foi a primeira vez que escribí así un relato un pouco tal, elixírono para formar parte da antoloxía, entón, bueno, pois eso significa que, bueno, pois para min foi moito, non? Pero bueno, a verdade é que non contaba porque foi algo de sorpresa, así. Pero bueno, bueno, xa, pero a un lle gusta que cando fas algo, pois que lle reconozcan ujú, que o que faz, pois o faz o sí, faz ben lle gusta a outras persoas, non? Que é do que realmente se trata, non? É de que aportas, porque cando a outras persoas lle gusta o que ti faz o leen e tal, pois lle estás aportando cousas, e eso é sí. moi loable. O Iso é sea, moi grande. Eu acórdome a primeira vez que me chamaron, porque, bueno, non o comentaches por aí, porque tampouco, bueno, non o soe decir moito, pero ás veces, bueno, fun a varios colexios con nenos e nenas, eh, incluso tocoume en 2 colexios que fun con persoas que tiñan algunha discapacidade, o que trouxen para casa no corazón, eso non hai cartos que o paguen. Porque que se lembren de ti co paso do tempo, que vaias ao mellor pola rúa e que vaia unha nena: "Joana!", ti digas, ao mellor unha nena que foches, que a viches unha vez e non a volveches a ver, non? E de repente que che diga: "Ana, ti foches a que estuveche no colexio e tal", e que che digan ao mellor un cacho dun poema teu, que se lean, que fagan algún acto no colexio e que escollan ao mellor un libro teu ou un poema teu para facer ese acto, eso a verdade é que é imposible de describir, é o premio máis grande que pode ter unha persoa. vamos, O cariño, eso nin un Goya, vamos. non, para min non, para min dende logo ningún Nin Goya. un Goya. Xa, se nos poñemos xa en plan lexos, nin un Óscar siquiera. Nada, Esa, nada, nada, nada. eso, o sea, tes que sentirte moi agradecida A verdade é que sí. valoralo, porque Sí, moito, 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 moito. o difícil é que ás veces os xurados e ás veces ou tal, pero eso de que espontaneamente alguén salga e cho diga, eso é moi bonito, e ademais Eso é sale de dentro do corazón. Eso é moi bonito. Bueno, Ana, a pois verdade é que sí, pero xa que falamos do corazón, para ir terminando
para ir terminando a botella, por así decirlo. Sí, bueno, porque dentro dun pouquiño a botella termínase, que diste branco en botella. Pois non se acaba, porque dentro dun cachiño iré ali para a miña granxa a ordeñar e volverei poñer o branco na botella. Por eso, facemos a metáfora esa. Pois xa que falamos de eso, do corazón, me gustaría que terminar pois que nos leeras de corazón pois uns versos teus os que a ti che parezcan máis adecuados. Vale, pois, primeiramente, algo que fixen aquí na carreira, a ver, para quenes estades ao outro lado e para ti, pois cada verso empeza por unha letra, e despois xa vos direi a letra, a De acordo, palabra. de Esta di acordo, así, despois xa vos lerei o outro, pero di así: de as acordo. verbas escritas ou escoitadas forman parte da terra galega, reflexando verdades ou lendas, incluídas nas casas do mar e aldeas. Gracias ás persoas que moito aprezan a esta Galicia das ondas, dos montes e das leiras. Estes pequenos versos teñen, cada palabra empeza a primeira por A, F, R, I, G, A. E di a friga. O sea que fíxeno para vos. Moitas, Eh, pois moitas gracias. xa cho A verdade, pasarei. a verdade é que non me collistes totalmente por sorpresa e cho agradezco moito, de verdade. Nada, os meus poemas son moi sinxelos, e bueno, con eles, pois sempre o que decías, intento valorar a muller, valorar o rural, a escrita a man, as cousas de antes, en fin, estas cousas que saen así, como son eu. Pero, Ás veces son un toxo, pero outras veces tamén bueno, está a miña man para axudar. os toxos son moi bonitos tamén, Tamén. como din por aí, as cousas breves, dúas veces boas. Bueno, pois, nada, pois agradecervos o convite, Que era dos outros, non se ibas a ler outro, non? e agora teño que vos ler outro, claro. Íbamos ler un que é un dos que máis quero, que bueno, xa o lera moitas veces, que é como un pequeno homenaxe á terra, pero bueno, deixarei para outra ocasión. Non, non, leo. Entón, Leo, nesta leo. ocasión, A mí me gustaría que o leeras. Ademais, mira, se nos dedicas unha cousa á friga, que nos dedicamos ao rural, ao campo, temos a asociación, que nos dediques ese, e que non nos dediques o de terra, que é o que che gusta, que é nosa terra, eh, pois rema... dedícovolo tamén. si che parece rematamos con el, si non, non, Ana? Vale, e se non, bueno, eu por unha parte gustaríame ler, como é o Día de Rosalía, gustaría de me dedicarlle mellor o poema a ela e a todas as mulleres que están aí Me parece moi ao ben. carón loitando por a nosa Galicia. Me parece moi ben. Entón, como que irás ti? Ese non leo vos os dous? Non, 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 pois lee o de Rosalía, ou lee os dous sin problema. Vale, acabo de seguidiña. A terra. Sí, Este vai por a sí, nosa porque como terra. dis ti, son cortos, pero como digo eu, o corto dúas veces bo. A terra. Non podo nin quero deixar de sentir a terra nas mans. A terra, enxoito e mollada, sempre me vigo pasar. Non podo nin quero deixar de levar a terra no ollar. A terra, esperta ou calada, sempre ha de cantar. Non podo nin quero deixar de vivir na terra que fai. A terra, doce ou salgada, sempre ha de namorar. Non podo nin quero deixar de ser de terra da brega, de amar a terra galega. Precioso, Ai, iso vai por vos e por a nosa terra. precioso. E agora, pois, o homenaxe á muller, porque para eso miña nai me pariu, como din por aí. O merecedes. Muller labrega, muller de aldea, muller labrega, son as túas mans o sorriso da terra. Muller de aldea, muller labrega, son as túas mans a garimo da terra. Tes a luz de cada estrela, a beleza da lúa chea, o traballo feito lenda, un regazo calmando pena.
Abrigo que a todos chega e gran corazón sen fronteira. Muller de aldea, muller labrega, son as túas mans o sorriso da terra. Precioso, tamén. Pois nada, Precioso aí tamén. están, con eles, pois a miña gratitude e o meu ánimo para que sigades adiante e cada vez Galicia sexa máis fermosa do que é. Con xente como a ti non hai duda de que Galicia seguirá indo para arriba e cada vez máis porque a xente como a ti pois aportalle moitas cousas, aporta valor. E Moitas grazas. o apartar valor e coñecemento e sentimento é moi importante, é moi importante. Eh, me deixastes, Ana, entre o poema de Afriga e os outros dous, que ademais teñen que ver con Galicia e ca terra, que é o que se dedica a asociación a Friga, non? Pois me quedo sin palabras, de verdade. Nada, Moitísimas gracias, Ana, grazas a ti. por estar en branco, en botella. E nada, pois queda despedirnos. Pois nada, eu soamente vos dou as grazas, nada, que cada paso do camiño que haxa esa brancura que non nos cegue, nada, as botellas que estean cheas de cariño e agarimo e que se podan descorchar para deixar felicidade por onde vaiades e por onde vamos nós tamén. Exactamente, que estean cheas de leite, que é o que E ben realmente pagado. que E é o ben pagado. realmente é o bo, é o primeiro do que se nutre calquer ser mamífero cando Sí, chega a este mundo, non? O sea que exacto. é un produto moi importante na vida das persoas e de moitos animales tamén. Pois eso, Unha gracias a honra. todos por seguirnos e vémonos no seguinte programa de Branco en Botella con outro entrevistado ou outra entrevistada. Hasta o próximo programa. E reitero, gracias, Ana. Un Eu placer. a vos.